non ao fin, porque seguro que é o inicio da preparación dos siguientes faladoiros feministas do ano que ven. Como sempre, agradecer á Deputación que hoxe non nos pode acompañar Son Soles, que como sempre está aquí, pois pediume expresamente que a disculpara, e polo tanto así fago. Agradecerlle ao Foro Feminista, Maruxa Mayo, agradecerlle, como non, a nosa ponente Mercedes Expósito, que me fixo buscar nunha caixa, alo na casa, unha libretiña, porque cando presentou o seu libro de La Garzón a la Pinat, pois eu tomei unha serie de anotacións e vexo que vamos avanzando un pouquinho, pero aínda moi despaciño. Por eso recollo pois o que a min me trasladou ese día Mercedes, que creo que aínda temos que ter moi presente, dende logo que temos que seguir traballando para que de verdad, como decía como falaba ese día, da importancia da filosofía, da xusticia e do feminismo, para reivindicar os nosos dereitos, os dereitos que non son propios para a muller e a igualdade, con esa imaxe andróxena que moitas veces pois se pensa que as que loitamos pola igualdade, polo feminismo, pois temos que ter unhos estereotipos, unha conduta, unhas pintas, por decirlo de alguna maneira, e todo o contrario, non? Temos que loitar, seña que enseña, polo aspecto físico, pero dende logo, dende criterios de igualdade e de feminismo, porque o que pretendemos é romper a orde das cousas, abandonar esa cultura machista, ese patriarcado, e dende logo desfacer mitos e estereotipos. Invito-vos a que leades a obra tamén de Mercedes, a que leades en feminismo e, sobre todo, a que faledes en feminismo para trasladar a igualdade a toda a cidadanía. E, sin máis, porque o importante é escoitar a Mercedes, deixo-vos con Carmen que a vai a presentar e disfrutade desta última, pero non definitiva, xornada de feminismo dos faladoiros que seguramente para o ano que ven van a seguir tendo continuidade e moito éxito como ata agora. Xa para despedirme de verdad, decirvos que todo isto podedes encontralo colgado na web da TIC. Todos, se non tivestes oportunidade de velos todos, pois todos os deste ano podedes encontralos nesa web e disfrutade tamén con eles. Moitas grazas e espero vervos pronto no siguiente faladoiro. Gracias a todos. Ben, pois eu estou roubando protagonismo a Tete Grandío, que é amiga de Mercedes Expósito, as dúas de Lugo, da zona de Nadela. Pero, bueno, Tete está en Madrid por circunstancias que non podía deixar de lado. Entón, parte destas palabras que eu vou utilizar na presentación de Mercedes débense a ela, o sea, que despois o cual me ven a min a reclamar, que quede claro, copyright. Ben, pois Mercedes puxolle como título a súa charla a Fábrica Social da Feminidade. Bueno, nosotros empezamos a encontrarlle sentido a estas palabras non fai moito, realmente, cando no 2016 Mercedes veu a presentar o seu libro de La Garzón a la Pinat. Traballou co alumnado do Lucas Augusti, que era onde eu e Luisa, o sea, Tete, traballábamos. Bueno, teño que dicir que nos deixou bastante sorprendidas, non? A profundidade de análise e todas as cousas que Mercedes plasmou despois de moitos anos de traballo neste libro, non? Ben, damos de novo grazas ás institucións que facilitaron o desenvolvemento deste proxecto de faladoiros feministas na nosa cidade e tamén a veciñanza que tivo a ben acompañados durante nesta xeira, non? Gustaríanos tamén convidarvos a que no curso vindeiro vos unirades, se queredes, ás nosas discusións do Foro Feminista, porque vamos a continuar, xa a categoría feminista é moi ampla, hai moitos puntos de vista e, dende logo, cada vez que nos chegamos a o único que sacamos en limpo é que nos damos conta de que nos falta moitísimo máis por aclarar, non? Polo tanto, ten vida e para moito tempo. Dende os programas tamén que facemos en openradio.es podedes escoitar, se é do vosso interese. Estivemos facendo durante máis de un ano e tamén están a disposición en podcast para ser escoitados. Ben,
Bueno, primeiro, gracias a Mercedes, que sempre que a chamamos está a nosa disposición, e, dende logo, dá gusto ter con veciñas como a ela. E, se pescudamos un pouco polos medios de comunicación, vemos que Mercedes é patrimonio de todo o Estado. É parte do estranxeiro, porque ela tamén viviu e pasou grandes temporadas en París. Estudou de todas formas aquí bacharelato, despois marchou para Santiago a estudar filosofía e logo a París para continuar os seus estudos. Volveu a Vigo e ali é onde desenvolveu o seu labor como profesora de secundaria. A parte desto, pois, gustoulle dende sempre a investigación, e de feito pertenece á Asociación Española de Investigación da Historia das Mulleres. Ten múltiples publicacións e é relatora en importantes congresos e unha estudosa de referencia sobre Simone de Beauvoir. Ben, ten artigos en Tribuna Feminista como en la paridad está en juego la justicia versus la injusticia social, por lo tanto se pregunta, nos representan? Sobre Hannah Arendt tamén ten escrito como pensadora dos tempos oscuros, pensando la sexuación del mundo, analiza tamén a estas pensadoras Rosy Braidotti e Geneviève Freysse. O meu francés deixa moito pensar. Logo, analiza tamén figuraciones de la feminidade. En definitiva, que os seus estudos céntranse en como os cambios sociais e históricos influíron nas mulleres. O título precisamente do seu doutorado era Las mujeres de la nueva civilización, 1900-1950, que foi o xerme desta publicación que acabamos de mencionar, de la Garçon a la Pinard, Mujeres e hombres en el siglo XX. En este libro, bueno, pois analiza as dúas producións de feminidade máis importantes do século XX e os importantes movimentos de mulleres que coñecemos baixo as denominacións de sufragismo e de feminismo. Ademais, no ano 16, Mercedes fixo o pregón da Feira de Nadela, pegamos un salto aquí de cercanía, e a TT gustoulle que se mencionaran hoxe algunhas das palabras que utilizaxe, Mercedes, porque fixeche un pregón preciosísimo. A mí xa me dixeron máis de un e máis de dous. moi acaído para esa festa. Entón, nel, facías unha lembranza das mulleres da túa vida e, pegando saltos, que logo non vou a leelo, desde logo, na súa totalidade, pois afirmabas que na ditadura os homes que levaban botas militares decretaron que as mulleres tiñan que pedir permiso para todo. As mulleres quedáronse co que os homes non querían facer e fixeron o que eles decían, as tarefas subalternas. Non había que facer, como moito, saírse un pouco pola tanxente. Esta foi a xeración das nosas máis. Fin das vellas pretensións de igualdade. Ser muller era menos que ser home. Estaba claro. E despois sigues analizando ata chegar a nosoutras, que fomos nenas e rapazas nos anos 60 e 70. Nosoutros queríamos a liberación, ou igual que as nosas aboas, que en ese sentido moitas veces eran máis abertas que a xeración das nosas nais, pero o mundo levaba impreso o selo de masculinidade. É gracioso porque tú empezaste a ter curiosidade de contas pola outra metade da historia que non atopabas nos libros e semellaba que non fixéramos nada, pero tú eres consciente de que sí, que fixéramos de todo, pero ninguén o recoñecía, así que éramos a parte invisible da sociedade. Cando tiñas 9 anos, pediche na túa casa para levar pantalós a unha boda da túa familia. E moitas das que estamos aquí tamén non pedimos permiso, pero fomos ao instituto por primeira vez en pantalós. Non sei se vos lembrades, moitas das que estamos aquí. Chegaran 3 compañeiras e entón devolveronos para casa en un taxi, o xefe de estudos, que, bueno, vamos a deixar en paz. E resulta que dixeron, pois isto non pode ser. Non tedes todos pantalóns nas casas? Sí, pois a tarde todas de pantalóns. A ver se nos mandan terán de traer aquí 3 autobuses, lo menos. Fomos todas en pantalóns e acabou o problema. Xa non houve máis viña de falda a que quería. Estaba claro que ías para filósofa, porque xa decías que o teu era mirar a ver se o mundo tiña algunha resposta no seu fondo.
E seguro que afondando ali, donde se deciden as normas que deciden o que é ser un home e o que é ser unha muller, atopaxe moitas das cousas que aparecen nos teus escritos. Bueno, según Amelia Valcárcel, di que as filósofas facedes diálogos imposibles. É dicir, pasades o día falando con xente que xa non está. Pero dese diálogo xorden sentencias que teñen sentido para este tempo e máis tamén para o que virá. E, ademais, sei que a filosofía tamén nos fai máis libres. Entón, seguide por moitos anos facendo ese tipo de diálogos que nosotros seguro que lo agradecemos. E agora xa nada, vamos a escoitar a Mercedes falar da influencia de todos esos cambios sociais, da influencia que teñen na vida das mulleres, sen esquecer que afortunadamente temos nas nosas mans, tiño aquí, vía sobre, pero bueno, eso vamos a deixar, porque bueno, vamos a ter este domingo a ocasión de contribuir a seguir abrindo camiños de equidade, paridade e inclusión con aquilo que xa sabedes, porque agora nestes dous últimos faladoiros tocou pechar as campañas electorais. Isto non estaba pensado, pero bueno, mandamos desde nós que puxeran as eleccións para dicir, os faladoiros de Lugo teñen que ter un broche, e así que agardamos que a nosa participación contribúa a seguir construindo un mundo mellor e máis xusto. E xa Mercedes a decir e a contarnos o que ten. Moitas gracias. Bueno, casi, se non che importa, vou seguir aquí, porque vou estar un pouco na sentada, e, bueno, non pasará nada. Todo levado máis pa aquí, uso e pexo vas. Bueno, boas tardes, moitas gracias por esa presentación tan entrañable de Carmen, para empezar. E, bueno, gracias, por suposto, as institucións que colaboraron nisto, especialmente o Foro Feminista Maruxa Mallo. E, bueno, gracias a todas, especialmente a todas e todos, que son minoría, como sempre ocurre neste tipo de encontros, non? Entón, gracias a todas e a todos por vir, porque podamos realizar este encontro hoxe. Bueno, cando pensaba no título da intervención de hoxe, pensei que, ao mellor, a palabra feminidade podía, unha palabra que está moi, por un lado, moi cargada, o sea, todo o mundo só entender esta palabra nunha mesma liña, non? E, por outro, é unha palabra que, ao mellor, dende a perspectiva feminista, que desta perspectiva que, por suposto, eu falo, non? Levo anos traballando en filosofía feminista, non? A filosofía levou unha filosofía feminista. Quizás peco de facer pouca militancia, porque, bueno, penso que no movimento feminista sempre foron moi necesarios os dous campos, non? O que a filósofa Geneviève Gres, que mencionaba Carmen fai un rato, denomina como a síntesis da rúa e da biblioteca, non? O sea, é importante a produción teórica feminista, porque sin produción teórica feminista non se terían cambiado as legislacións. É moi importante tamén o movimento na rúa, non? O que pasa que, bueno, eu penso que o noso país, frente a outros, frente ao caso de Francia, peca ao mellor de facer moita rúa e pouca biblioteca, non? Ao mellor isto non é só ca cuestión feminista, sino en xeral, non? Entón, bueno, quero posicionarme, non? Quero expresar dende onde vou a falar, eu falo dende a teoría, dende a filosofía feminista, non? Como se interpreta eso, como se interpreta a produción teórica feminista, como a teoría feminista se leva logo ao movimento militante ou á rúa, é outra cuestión. E moitas veces, dende o plano da teoría, é chocante, non? Como determinadas palabras se reinterpretan na rúa, non?
bueno, en concreto, pois, toda a mobilización feminista, militante, de rúa, que está vendo no noso país, que é tan importante, por suposto, pero que, na miña opinión, moitas veces está xuntando unha especie de movilización feminista con movilización que podíamos chamar femenina ou algo así, non? Xuntanse as dúas cousas, non? E, bueno, tamén insisto en que quizáis, o sea, meter un pouco máis de teoría ou meter un pouco máis de biblioteca para que ese encontro entre a rúa e a biblioteca exista sería interesante, non, no noso país. En concreto, estamos nun tempo de leccións, bueno, eu non escoitei máis que en casos moi puntuais falar do que creo que nestes momentos se teria que estar falando continuamente, non? Respecto ao tema das mulleres, falar de paridade. Seguimos pensando en termos de igualdade. A igualdade é un concepto interesante, pero dentro dunha perspectiva feminista, hoxe sobre todo, ten moitos problemas, porque nesa noción de igualdade aproveitouse para meter un montón de cousas, que non atinxen somente as mulleres, que son cousas moi importantes, que son cuestións de dereitos humanos, pero que non analizan o que a situación concreta da muller. Mentras, e ademais, as políticas de igualdade, que se basean na noción de igualdade, todas as investigacións en torno á igualdade, amosaron desde fai tempo unha serie de insuficiencias que ao menos dentro do plano da teoría, pero non só dentro do plano da teoría, sino tamén desde a legislación europea, tratou de solventarse mediante políticas de paridade. Nestes momentos, o sea, moita xente, incluso xente que está militando na política en niveis que non son, bueno, podemos decir, de pé de rúa, sino que persoas que ocupan espacios de representación política importantes, casi podemos decir que descoñecen as políticas de paridade que desde fai anos se aprobaron en Europa. Aprobaronse impulsadas justamente por unha filósofa feminista europarlamentaria que é Geneviève Fles. Entón, por que Geneviève Fles no nivel da teoría, no nivel da filosofía, plantexou ese paso da igualdade á paridade? Porque a igualdade, o que todos vemos, todas vemos, quedouse nunha mera estrutura formal, nunha igualdade legal. Entón, por un lado temos a igualdade legal, pero por outro lado temos as prácticas, os estilos de vida, a conciencia, a vida cotiá das mulleres, na que ese espacio de vida cotiá as políticas de igualdade non chegaron. Entón, bueno, a noción de paridade trata de solventar todas esas problemáticas, todas esas insuficiencias que as políticas de igualdade non cubren, non? Ademais, bueno, outra das potencias desta noción de paridade frente á noción de igualdade é que permite facer visible algo que permanece invisible, que as mulleres non están. As mulleres non están. Vemos fotos nos periódicos, vemos premios das academias, premios do deporte, donde sigue habendo presencia, en algún caso, 100% masculina. Entón, a noción de paridade permite destapar todo isto. Exixir paridade en todos aqueles ámbitos, sobre todo institucionais, porque se as mulleres contribúen pagando impostos, pois é lóxico que reciban tamén espazos de representación. Entón, sería necesario que nas institucións se implementasen políticas de paridade en todos os ámbitos, dende o premio da Semana de Cine de Vigo ata, por suposto, os máis altos niveis da representación, premios Goya, etc.
Entón, por iso é interesante este concepto, por iso é interesante pasar xa da noción de igualdade ou das políticas de igualdade ás políticas de paridade. Pero, repito, non sei se a miña perspectiva, estamos en época de eleccións, esa noción, paridade, eu penso que está bastante ausente en termos xerais. Bueno, con isto vou empezar, para non termos pouco tempo. Ben, empezamos ca primeira diapositiva, non sei se me pasan. Quería empezar con esta cita de Michel Foucault. Michel Foucault é un filósofo que foi moi influinte para toda a produción teórica feminista. As teóricas feministas, colleron un pouco as súas propostas de analizar arquivos, a súa noción do poder, etc. Entón, Foucault decía, citando sobre todo aos finais do século XIX e o século XX, decía isto: quizá algún día a xente asombrarase, non se comprenderá que unha civilización atope o tempo e a infinita paciencia para interrogarse con tanta ansiedade respecto ao sexo. A xente sorprenderase, a xente do futuro, non? Dentro de 100, 200 anos, a xente sorprenderase do encarnizamento que puxemos en finxir arrancar da súa noite unha sexualidade que todos os nosos discursos, os nosos hábitos, as nosas institucións, os nosos reglamentos, os nosos saberes producían a plena luz e reactivaban con estrépito. Entón, Foucault dice que o que caracteriza a nosa época como época histórica, o século XX ou o século XXI, isto sigue vixente, obviamente, é que somos unha época que lle damos unha importancia fundamental ao sexo. Na Idade Media, ou na Grecia clásica, etc., as persoas non tiñan que posicionarse respecto ao sexo. Hoxe, para construir a nosa identidade, temos que definirnos respecto ao sexo e respecto á sexualidade. Por suposto, Foucault entende o sexo non como práctica sexual, entende o sexo nun sentido moi amplio. Tamén no movemento feminista, o sexo vai a ser unha categoría fundamental. Non somente esa sexualidade, sino o sexo, a diferencia sexual, e posteriormente o termo xénero, que hoxe, é o que, digamos, se divulgou unha vez que, a produción teórica feminista norteamericana conseguiu impulsar esa categoría xénero frente a outra, pero, en calqueira caso, no ámbito da filosofía feminista europea, a categoría fundamental era sexo e non era xénero, non? Entón, na miña exposición, vai-me interesar suliñar dúas cousas. A cuestión feminista como a cuestión do sexo, do xénero, da diferencia sexual, entendendo por tal que producir diferencia sexual é producir masculinidade e feminidade. Por que o título A fábrica social da feminidade? Porque, eu entendo a feminidade, niña, por suposto, con a produción teórica, a totalidade, podemos decir, da produción teórica feminista, entendo a feminidade non como algo natural, sino como unha produción social e unha produción histórica. Algo así como unha fábrica é un centro de produción, nas fábricas prodúcense produtos, non? Pero temos que ter en conta que unha sociedade tamén é un centro de produción, é unha fábrica que está producindo linguaxe, producindo prácticas sociais, producindo prácticas institucionais. E a feminidade se produce nunha sociedade, non é algo que veña dado por natureza, é unha pura produción. A feminidade fabrícase, de aí que, elexira este termo, fábrica da feminidade, para contrarrestar un pouco esa idea de que a feminidade é algo esencial ou natural ou biolóxico ou algo así como algo inscrito nos nosos xenes, non. A
feminidade prodúcese, como se produce casi todo nas sociedades humanas. As sociedades humanas temos a característica de ter linguaxe e a todas as nosas producións, os nosos xeitos de vida, os nosos xeitos de organizar a sociedade pasan polo linguaxe. E, por tanto, temos que a feminidade tamén é linguaxe, son prácticas lingüísticas, son exhortacións, son cousas que se lle dice a xente na publicidade, nos medios de comunicación, no cine, na escola, etc. Entón, producimos feminidade, porque as sociedades humanas, como diría Simone de Beauvoir, bueno, referíndose a isto di Simone de Beauvoir recollendo unha idea de Marx, non? A idea de que pois unha sociedade é historia, é produción. Entón, ela di que, recollendo un pouco a Marx, que na produción social da súa existencia, as sociedades, as persoas, contraen determinadas relacións que non dependen da súa bondade. Pois ben, podemos trasladar isto ao que hoxe nos ocupa e decir que hai unha produción social da feminidade e que esa produción da feminidade é un xeito de contraer relacións sociais que non dependen das persoas. Unha muller non decide ser femenina. Unha muller nace nunha sociedade e, por lo tanto, contrae determinadas relacións cos seus pais, relacións cos seus mestres, relacións ca sociedade en xeral. Entón, a hora de contraer esas relacións sociais, está incorporando no seu propio corpo, facendo súa a feminidade. Entón, a feminidade é algo non co que nacemos, non nace, como diría Simone de Beauvoir, non se nace muller, nin home, podemos decir, non se nace muller, chégase a selo. Pois o mesmo ocurre ca feminidade. Non nacemos femeninas, nin nacen masculinos, non nacemos, incluso as mulleres, porque podemos decir que hai unha apropiación tamén da masculinidade por parte das mulleres. As mulleres poden apropiarse da masculinidade en maior ou menor medida, os homes poden apropiarse da feminidade en maior ou menor medida, pero, en calqueira caso, non é que os homes nazcan masculinos e as mulleres nacen femeninas, non. Homes e mulleres chegan a ser masculinos ou femeninos, sexa o que sexa, por apropiación de determinados códigos, de determinada sexualidade, de determinadas conductas, de determinados relatos, de determinadas narracións que chegan a través dos medios de comunicación, da escola, da familia, etc. Entón, hai unha produción da feminidade, unha produción social da existencia femenina. E, entón, por iso necesitamos unha descripción detallada do que a experiencia vivida polas mulleres, o punto de vista das mulleres, pero tamén necesitamos comprender as experiencias colectivas e sociais que expliquen ese proceso por medio do cal as mulleres aprenden a ser femeninas, ou construen, ou se apropian, ou interiorizan, ou fan, ou construen dentro de si mesmas unha subxetividade femenina. E que isto, bueno, que a feminidade e a masculinidade é algo que de algún xeito está impulsado dende os relatos, dende as narracións sociais, o mostra que nunha muller unha apariencia masculina suscita insultos e agresións, mentras que unha apariencia femenina provoca acoso, propostas sexuais, piropos e formas de abordar as mulleres sin que estas o queiran ou tomaran algunha iniciativa para que ocurra. Que unha apariencia masculina nunha muller suscite insultos é un xeito de tratar de que as mulleres ocupen o espacio da feminidade.
Ou o contrario, unha apariencia femenina nun home pode suscitar agresións, pode incluso suscitar agresións tan graves que o leven a morte. Isto ocurre. Entón, por que ocurre isto? Porque hai un intento de relegar aos homes o espacio da masculinidade e as mulleres o espacio da feminidade. A sociedade en conxunto aposta por fronteiras rígidas. Determinados guardiáns destas fronteiras separadas entre a masculinidade e a feminidade emplean este tipo de prácticas. Entón, a feminidade nunha muller valórase, a masculinidade rexeitase e viceversa. Aí temos a proba de que non é algo natural. Se for algo natural, a ninguén se lle ocurriría agredir a unha persoa porque sería imposible non ser de outra maneira, non? Entón, estes intentos, estas agresións, son intentos de reconducir a conducta da persoa, a conducta social da persoa, para que exprese feminidade ou masculinidade no caso dos homens. Entón, un dos aspectos máis importantes tamén do proxecto feminista é o análisis teórico da diferencia sexual. Esta diferencia non é esencial, senón que é unha estrutura social que posiciona as persoas en espacios masculinos e femeninos e de maneira asimétrica, tamén en relación ca linguaxe, co poder económico, co poder social e cos significados. De maneira asimétrica porque masculinidade e feminidade forman parte dunha xerarquía no que a masculinidade é de rango superior respecto á feminidade. Entón, que a masculinidade é de rango superior expresase en que, bueno, o poder económico está en mans dos homes, que as mulleres ocupan espacios marxinais, subsidiarios, hablando en termos xerais. Evidentemente hai excepcións a isto, pero en termos xerais sabemos que a nosa sociedade pois é patriarcal e sexista. Logo, ten que incluir prácticas xerárquicas, no que nun nivel hai unha apropiación do que é socialmente valioso, no caso da masculinidade, e no outro nivel hai unha ocupación de espacios marxinais de todo tipo, sexa a nivel laboral, sexa a nivel cultural, etc. Entón, hai, polo tanto, unha construción social da diferencia sexual que determina o destino das persoas. Podemos decir eso que, polo tanto, a feminidade é un artefacto, é un produto fabricado para un fin determinado. E para que fin se fabrica a feminidade? Bueno, para domesticar ou instalar nos espacios domésticos, os espacios domésticos son espacios de domesticación das mulleres, históricamente, para instalar nos espacios de domesticidade, por tanto, domesticar as mulleres. Bueno, a produción da feminidade dase en espacios e tempos. A feminidade se fabrica en determinados espacios, no espacio doméstico, por suposto, noutros espacios tamén da sociedade, en determinados espacios e determinados tempos. Se tomamos, por exemplo, o espazo no que estamos, nesta cárcere, vemos que é unha cárcel panóptica no que ten un centro e as celdas están todo ao rededor para que o vigilante teña control visual de todo o espazo e tal. E que ocorre? Que as mulleres estaban na parte de arriba e, ademais, cando había actos públicos, por exemplo, as misas tiñan lugar no espacio central. Era un espacio de homes, mentras que as mulleres estaban na segunda planta e, ademais, veladas detrás das celosías. É dicir, os homes son suxeto de mirada e as mulleres son o que está oculto, o que está velado. Esta distribución de homes ocupando o centro e mulleres ocupando
ocupando o marxe, e ademais un marxe no que se impide de algún xeito, ou se trata de impedir que os homes miren as mulleres, é un espacio, un tipo de distribución espacial que replica a do convento, por exemplo, donde ocorre o mesmo. Entón, que pasa? Que temos un exemplo de un espacio no que non hai mixtidade, non hai coexistencia, hai separación. Do mesmo xeito que no espacio simbólico, que é o espacio da masculinidade e a feminidade, hai fronteras rígidas e separadas, nos propios espacios físicos encontramos de novo este mesmo esquema. Homes ocupando o espacio central, mulleres ocupando os marxes e, ademais, mulleres que non poden ser vistas. Isto ocurría tamén nos parlamentos, onde as mulleres podían asistir ao mellor aos debates parlamentarios, pero sempre que estiveran ocultas detrás de biombos, detrás de cortinas, etc. Entón, esta idea de que os espacios de homes e mulleres teñen que estar separados, que non debe de haber coexistencia, que non debe de haber mixtidade, que homes e mulleres non deben de estar ocupando o mismo espacio, é unha idea que, se ven vendo un pouco de atrás, vai se potenciar sobre todo ca chegada da burguesía. Nos séculos XVIII, sobre todo, a respetabilidade burguesa exixía que as mulleres non aparecesen nos espacios públicos. O espacio público é o espacio masculino, o espacio privado, o espacio doméstico é o espacio das mulleres. E incluso se aparecían en espacios públicos, como é o caso, por exemplo, dunha cárcel, que aí non hai máis remedios, as mulleres non poden estar en casa, están na cárcel, que é un espacio público, un espacio institucional, tiñan que aparecer veladas sempre cando estiveran os homes tamén. Entón, o propio da feminidade é sempre aparecer velada, non exposta, porque a muller que se expoñía, a muller que aparecía sin velos, enseguida se lle adxudicaba o espacio da prostituta, ou a muller perdida, a muller que non seguía os códigos da feminidade establecida, que é o código do recato, o código da respetabilidade. Entón, as mulleres incómodas nos espacios públicos eran vulnerables ás miradas comprometedoras. Nos espacios públicos, os homes vixían, as mulleres están baixo vigilancia. Como as mulleres non pertenecen por si mesma a un espacio público creado polos homes e para homes, creado pola masculinidade e para a masculinidade, entón teñen que estar no espacio como non estando veladas, detrás de velos, detrás de biombos, etc. Entón, o mesmo ocurre cos tempos. Os tempos da feminidade son diferentes dos tempos da masculinidade. Estos arquitectos estudian moito hoxe que xeitos teñen homes e mulleres de apropiar os espacios públicos e, vese, ademais hoxe é moi fácil velo cas filmacións, o xeito que teñen as mulleres de apropiar o espacio público é case sempre atravesando. Cando se ven filmacións, vense moitas veces os homes quietos, observando ou facéndose co espacio, e as mulleres atravesando rapidamente. Eso indica que a integración no espacio público todavía non se efectuou totalmente nas nosas sociedades. Entón, chegamos á conclusión de que é moi peligroso entender a feminidade como unha condición natural das mulleres, cando en realidad funciona como unha forma ideolóxica, como un xeito de apropiarse dos espazos, como un xeito de estar no espacio, como un xeito de construir dous espacios separados, unha especie de apartheid. A masculinidade e a feminidade, no fondo, é un apartheid dos sexos, un apartheid entre os sexos, non? Ademais de que a feminidade se produce por prácticas sociais, que se producen espazos, que se producen determinados tempos, non? Os tempos das mulleres son os tempos tamén da maternidade, das tarefas do fogar, de aí que moitas veces anden de paso, correndo, etc. etc.
Outro xeito de producir masculinidade e feminidade é a produción sexual mesma. É dicir, a idea que temos de que existen dous e solo dous sexos. En principio, pensamos, bueno, hai sexo masculino, sexo femenino. Binarismo sexual. Dous e nada máis que dous. E con isto vamos a pasar á seguinte diapositiva, que a mí me gusta moito, porque é unha escritora que, bueno, me parece... Por suposto que hai teóricas feministas, pero a escritora Virginia Woolf, dende, digamos, o sentido común, pensou de un xeito moi profundo todo o que está en xogo respecto a todas estas cuestións do sexo, da feminidade, da masculinidade, etc. Entón, ela preguntábase respecto aos homes, os seus irmãos, os seus tíos, etc., etc., cal sería a súa forma, destos compañeiros masculinos dela, cal sería a súa forma se non recibisen a impronta e a estructura da máquina patriarcal. Como serían eles se non vivíramos nunha sociedade patriarcal? Dice, todos os nosos parentes masculinos foron metidos dentro da máquina e saíron polo outro extremo a idade de 60 anos ou máis, coa calidade de director de estudios dunha universidade, almirante, ministro do goberno suí. É tan imposible pensar neles en canto seres naturais como pensar nun cabalo de tiro galopando tolo e libre pola rúa. Entón, eles e elas foron sometidos a todo un proceso de domesticación, polo tanto, é imposible pensar que homes e mulleres sexan algo dado por natureza. Non son natureza. Do mesmo xeito que un cabalo que tira un carro, é imposible pensar que sexa así se non se domestica para elo. Os homes e as mulleres é imposible pensar que sexan así, é imposible que alguén chegue a almirante, a xuiz, a presidente do goberno, se de algún xeito non foi aleccionado, domesticado, impulsado por unha sociedade. Ben, entón, digamos que temos que deixar de lado as concepcións naturalistas ou esencialistas. Por natureza, os seres humanos non somos nada. Somos aquelo que fan de nós. Nunha sociedade determinada, nunha época histórica determinada, etc. Entón, de aí que, se non somos nada por natureza, que pasa con isto de admitir solo dous sexos, masculino e femenino? Por que non admitimos 3, 4 ou máis sexos? Simone de Beauvoir di no Segundo sexo, nun apartado que analiza os datos da bioloxía, di, bueno, os biólogos, ou por natureza, que no que se supón que se achega máis á natureza, os estudios biolóxicos, os biólogos admiten que hai unha especie de continuidade sexual, hai moitos sexos. O que pasa que, no caso dos seres humanos, cortamos de toda esa multiplicidade sexual que hai, cortamos polo medio e dixemos, estos son mulleres e estos son homes. Podíamos, nese continuo sexual, cortar 4 ou 5 pedazos, e ademais de mulleres, homes, pois admitir X, Y, Z, o que sexa. De feito, noutras épocas históricas admitíase perfectamente o hermafroditismo en Grecia. En Grecia había 3 sexos, non había 2. No Renacemento, os hermafroditas tiñan estatus legal, recoñecíase legalmente ese sexo. Bueno, pasamos outra diapositiva, pasamos máis as imaxes. Aquí temos, que é un corpo sexuado? Unha pregunta. Que é o sexo? Que é un corpo sexuado? Normalmente, cando un neno ou unha nena nacen, fixámonos nos xenitais, non? A nivel xenital temos todo isto. Temos xenitais claramente femeninos, xenitais claramente masculinos, e logo
unha serie de xenitais que son como intermedios, intersexos. Pasamos a outra diapositiva. Si hablamos dende a perspectiva do xénero, hoxe admitimos interxéneros de todo tipo, xéneros fluidos, bixéneros, etc. Entón, aquí temos un xeito de clasificar os humanos en base ao sexo e ao xénero que rompe co que son os nosos esquemas habituais de funcionar. Entón, por que seguimos actuando ou pensando en termos de binarismo sexual, de admitir solo dous sexos e solo dous xéneros? Bueno, eu penso que a resposta que se nos dá na teoría feminista é que esta construción sociohistórica da masculinidade e da feminidade ou a construción do binarismo sexual é que este binarismo sexual é a base do sistema heterosexual. E a máis, o sistema heterosexual é o sistema que sostén a nosa sociedade. A base da organización social, tanto da familia como nas institucións, etc., sosténse nesta dicotomía de dous sexos, dous xéneros. Pois dende a persoa que monta unha tenda e pon unha tenda de vestir, de roupa, de vestidos, e pon sección homes e sección mulleres, hasta espacio campo de fútbol, onde temos homes no centro, no campo, e mulleres nas gradas. E así podíamos analizar todos e cada un dos espacios sociais e encontrar referencia a esta lógica de solo dous sexos do binarismo sexual. Entón, por iso é tan importante. Non é importante, non admitimos somente dous sexos porque eso sexa o que observamos na natureza. O que observamos na natureza é un montón de sexos. Observamos o que podemos chamar sexo masculino e sexo femenino e logo toda unha gama de sexos intermedios que negamos, que invisibilizamos con prácticas continuamente, dende o intersexo que non pode ir á tenda a comprar roupa intersexo ata, podemos pensar miles de exemplos. Entón, o binarismo sexual non ven da natureza, ven dunha estructura social, ven dunha fábrica social que produce isto. E o produce para soster a sociedade. E o produce para soster a heterosexualidade. Porque sin heterosexualidade tampouco habería matrimonio, tal e como entendemos, home e muller, etc. E sen matrimonio, evidentemente non hai familia, etc. Entón, o sexo é a base da estructuración social. Na estructuración social, na organización social, encontramos como base esta construción de dous sexos. Ou, podemos decir, dous xéneros. A min, a palabra xénero non... Creo que ten moitos problemas dentro da perspectiva feminista, que foi introducida polo feminismo norteamericano nos estudios da diferencia sexual europeos, e hoxe, de feito, hai a nivel teórico en xogo dous paradigmas. O paradigma europeo da diferencia sexual e o paradigma norteamericano da diferencia sexo-xénero. Para min, o problema que ten diferenciar sexo-xénero é que o xénero alude a prácticas culturais, prácticas sociais, o sexo aludiría a algo biolóxico. E hai o peligro de deixar, como sempre, algo natural, algo biolóxico. En cambio, na produción feminista europea, o paradigma da diferencia sexual, que, temos unha longa tradición, pero por referirnos a unha obra que de referencia, que é o Segundo sexo de Simone de Beauvoir, Simone de Beauvoir, que a palabra sexo non se refería a eso que se refire que a palabra sexo o feminismo norteamericano cando diferencia sexo-xénero.
Para Simone de Beauvoir, o sexo era xa social. Por eso non necesitou diferenciarse o xénero. Pero, bueno, non vamos a meternos en estas dúas propostas do feminismo europeo e do feminismo norteamericano, simplemente apuntar isto. Ben, pasamos a outra diapositiva, que me parece moi ilustrativa. Aquí temos persoas e temos o que está detrás, a masculinidade e a feminidade. Entón, as persoas son o que son, pero hai algo que está continuamente impulsándoas a ser eso que a sociedade dicta. De acordo? Estas dúas sombras da masculinidade e a feminidade están presentes en moitos sitios. Obviamente están presentes cando vamos a espacios públicos, aos aseos, moi claramente, pero a nivel simbólico están actuando continuamente. De acordo? Dende os colores que usamos, os espacios que recorremos, etc. etc. Ben, paso, porque hai pouco tempo, a outro apartado que me interesa tamén resaltar, que é, a feminidade como unha produción histórica. Entón, temos estilos de vida diferentes, esos estilos de vida non se forzan na nosa contemporaneidade, veñen sempre de atrás, non? Entón, facer a historia da feminidade levaríanos a ver como se estableceu, como emerxeu. Eu penso que emerxe, sobre todo, ca burguesía nos séculos XVII e XVIII. Antes, na Idade Media, é moi difícil falar de feminidade. Podemos decir que non existía feminidade na Idade Media. Volvemos á cita de Foucault, o tema este do sexo, da diferencia sexual, de ter que definir a identidade sexual, é un tema moi moderno e podemos decir xa casi posmoderno, non? A medida que pasou o século XX foi cada vez sendo máis necesario posicionarnos respecto á nosa identidade sexual, posicionarnos respecto á masculinidade, respecto á feminidade. Entón, na Idade Media non ocurría isto, non? A xente facía a súa vida cotiá, isto non era un tema importante. Si era importante, quizáis aquí aparece como primeiro xermo do que logo chamaremos feminidade. Si era moi importante nas pastorales eclesiásticas medievais. Os curas, os pastores, que pastoreaban o rebaño, a congregación de fiéis, emitían pastorais, e nesas pastorais o que había era algo equivalente ao que é hoxe os códigos de conduta na religión musulmana, a Sharia. Entón, as pastorais regulaban, a maioría dos artículos estaban dirixidos ao home ou ao esposo para que regulase a conduta da esposa, da muller. Eso era basicamente as pastorais. Entón, aquí hai un primeiro xerme deso. Sin embargo, eso ocurría na religión, pero a nivel político non era importante. A nivel político, o que importaba era que os súditos pagaran impostos e nada máis. Non había intervención na vida cotiá, na conduta da xente. A intervención na conduta da xente a facía a religión. E a facía, ademais, o esposo sobre a esposa. Entón, isto, de algún xeito, vaise recoller na burguesía. Podemos decir que o novo do século XIX non foi somente esa muller doméstica, que aparece a muller doméstica, e o cabeza de familia, o eso que se chamaba o anxo do fogar e o cabeza de familia. Entón, o comenzo do século non é tanto a muller doméstica o que aparece, senón a forza con que o ideal de domesticidade se empeza a propagar a través dos libros, de escritos, empeza a haber un xiro na burguesía máis acomodada, dende o rol activo das mulleres en negocios familiares. Anteriormente, na Idade Media, as mulleres participaban moito máis no mundo dos negocios, no comercio.
Pero a comenzos do século XIX empeza a haber un xiro desde ese rol activo que tiñan anteriormente as mulleres hacia as prácticas de domesticidade, ou hacia o espacio doméstico. Entón, as novas institucións dos negocios e do goberno pasan a ser territorio masculino, e a separación traballo-fogar creou un reducto exclusivo para esposas e fillas. A feminidade significou respetabilidade e isto exixía non expoñerse en público, quedarse no espacio doméstico. A ideoloxía da domesticidade, as figuras correspondentes do cabeza de familia no espacio público e o anxo do fagar no privado, regulou o comportamento de homes e mulleres na ciudade e na casa, na rúa e no domicilio. E no XIX, a burguesía patriarcal institúe o culto á familia e á maternidade, polo que as mulleres que trataban de trascender a posición familiar e o seu lugar na esfera privada da familia resultaron penalizadas e consideradas antinaturales. Aquí aparece a idea de que a feminidade é algo natural, e é natural que a feminidade ocupe un espacio, o doméstico, e que non se expoña públicamente, e que se ten que aparecer públicamente, apareza velada de algún xeito, apareza como non aparecendo, estar como non estando, non ser vista. O propio da feminidade non ser vista, o propio da masculinidade é mirar, e o propio da feminidade retrotraerse, non expoñerse. Pero, a comenzos do século XX, e aquí empeza a haber un xiro, a comenzos do século XX, co boom do movimento feminista, as mulleres tratan de instaurar resistencias. Edifican unha feminidade asexuada, non doméstica, entón empezanse a revelar. Ben, pasamos diapositivas. Bueno, xa en 1872, bueno, gustame moito esta cita de un periódico norteamericano, quedeime solo con isto, da crónica. Había homes e mulleres e aqueles que polas súas roupas e apariencia podrían considerarse de calqueira sexo. Entón aquí as mulleres empezan a, digamos, efectuar formas de resistencia frente á feminidade establecida. E cales son esas formas de resistencia? Utilizando a vestimenta como unha especie de manifesto político, vestíndose de homes. Entón, é un momento en que a separación esta de feminidade e masculinidade, dous sexos, dous xéneros, empeza a romperse. Empezan as fronteiras a ser difusas. E entón, bueno, realmente, bueno, tanto na prensa como en literatura máis seria, había un pouco este medo a que as mulleres de pelo corto e os homes de pelo longo se apropiaran de espacios importantes, de acordo? Bueno, era un xeito de manter esas fronteiras rígidas, non? Entre o femenino e o masculino. Entón, o descubrimento das garzóns dos locos anos 20 de que a imaxe e a vestimenta construe parte da feminidade, serviu de pouco cando, acto seguido, ocorre unha apropiación deste saber por parte de discursos e narrativas da publicidade, do cine, etc. Os cais van a construir de maneira reactiva frente a todas estas mulleres do primeiro boom feminista que se dá a comenzos do século XX, e empezan a apropiarse de maneira reactiva para volver a establecer un binarismo sexual moi rígido. Entón, se as mulleres de comenzos do século XX abandonan o corsé, e abandonan os corsés non só vestimentais, sino os corsés, as estruturas mentais que as oprimían un pouco nese discurso da domesticidade burguesa, se a comenzos do século XX abandonan o corsé, a mediados do século XX vai haber un período de reacción e de involución, e de feito volve algo que cita a feminidade victoriana. Volve a corsetería, non o corsé, pero a corsetería, para modelar o corpo das mulleres en forma de S. E, bueno, vamos a pasar, porque pasamos desto xa, que non dá tempo. Bueno, este me parece moi significativa tamén, porque entre 1895 e 1926
temos un pouco eso, como este dibuixante recolle os cambios vestimentais, como hai unha apropiación por parte das mulleres de eso que significa masculinidade, a figura recta, o pelo curto, etc. etc. Pasamos, bueno, isto por suposto son mulleres, esta cita me parece fantástica, Madeleine Pelletier, a primeira psiquiatra francesa, o meu vestido dicelle home, sou o teu igual. Entón, Madeleine Pelletier, que era unha feminista socialista, consideraba que, bueno, digamos, a protesta ou a reacción frente á construción da feminidade tiña que pasar polo propio corpo, polas actitudes corporais e polo xeito de vestir tamén, porque a feminidade non é só unha vestimenta, e tamén, pois, eu que sei, aparecer, pois, cas pernas apretadas, etc. Bueno, todos sabemos, habería miles de exemplos, non? Apropiarse do espacio, porque, de feito, toda a sexualidade da feminidade tende a non ocupar espacio, non? E toda a sexualidade da masculinidade tende a ocupar espacio, incluso nos asientos, non? Pernas abertas, etc. etc. Bueno, seguimos, Garzón, bueno, de novo, esta apropiación do estilo masculino, e logo, se pasamos máis, bueno, sí, este é un momento, en torno á Segunda Guerra Mundial, que é un momento en que aparecen políticas autoritaristas, emerxencia dos fascismos, etc. etc. Os autoritarismos e os fascismos, por suposto, van a privilexiar todo o que supón masculinidade, non? Forza, violencia, vemos o mismo na arte, non? Nos futuristas, Marinetti, escritores, etc. Entón, volven, de algún xeito, a tratar de separar o que é masculino e o femenino. Decir, o que aparece un período de involución respecto a aqueles dereitos que as mulleres estaban ganando entre 1900 e 1930, non? Entón, dende mediados dos 30, máis ou menos, co auxe dos autoritarismos, vemos de novo a volta atrás. Vemos de novo a feminidade como domesticidade, como espacio separado, etc. E aparece tamén, e isto é o máis significativo, aparece a construción de unha pin-up, chamase, hai que emplear esta palabra, unha pin-up sexy. As pin-ups eran fotografías, máis ben dibuxos, ás veces fotografías, pero as primeiras son dibuxos, que o exército de Estados Unidos poñía nunha revista, sobre todo Jan, que repartía aos marines que estaban por bases en todo o mundo, instalados por todo o mundo. Pasamos na seguinte diapositiva, podemos ver que portadas desta revista Jan, que, xa digo, se repartía aos soldados. E entón, que tipo de feminidade é esta feminidade pin-up? É unha feminidade, en principio, para os soldados. E o que potencian é atributos como o peito, bueno, non fai falta explicar moito, que vai ser moi tarde. Pasamos a seguinte, aquí tamén, Marilyn Monroe é un exemplo, non? E este modelo de feminidade sexy, de pin-up sexy, é o que logo se vai divulgar e vai chegando a Europa a través do cine, dos medios de comunicación, das revistas, etc. etc. E entón temos a tipoloxía da muller dos anos 40. E esta elexina porque me parece moi significativo, non? Entre Simone Signoret, que na súa época pois era unha actriz máis reconocida que Marilyn Monroe, e vemos que hai estes dos tipos de propostas, non? Unha que parece que tenta confundir os xéneros, acercar o que se supón que é masculino e femenino, e a outra que é un produto, xa digo, do mundo anglosaxón, que, bueno, pretende romper con a feminidade que había hasta aquel momento, non?
sobre todo a proposta das mulleres independentes, das garzóns, que abandonaran, debido á guerra, bueno, en moitas casas sociais, abandonaran os espacios domésticos, abandonaran a maternidade en parte, porque non hai que esquecer que as políticas de natalidade surden nos anos 20, precisamente porque as mulleres xa non queren estar recluídas no espacio do fogar, etc. etc. Bueno, foi todo moi rápido, enrolleme un pouco, pero espero que... Perdón, é que non deixei casi tempo para as preguntas. Se alguén quere facer alguna pregunta... A ver, Carmen, non... Mira, fala con micro se non che importa porque non escoito nada, ben, o sinto. Nada, que digo, oise, sí, que digo que é moi interesante toda a perspectiva que fala sobre o feminismo e a feminidade, é realmente así, que nos poñen como feminista, como forma de vestir, a forma de falar, pero realmente eu penso que máis que a sociedade foron a religión A religión, dices. Bueno, a religión... As religións son as que forman, fan que a muller sea máis invisible todavía, que a muller non poda desarrollarse como de cualquier forma, penso, non? Hasta ahora non, pois xa, eso está en Europa, non ten ningún problema en ese sentido, pero bueno, que a religión, tanto a musulmana, a musulmana creo que está discriminando a muller totalmente, e que é un atraso para elas, non é unha cultura, eu penso que non é unha cultura, é un atraso que non te deixa realizarse como persona. Bueno, a ver, eu... O que penso, bueno, cando falo de sociedade, de prácticas sociais, por suposto que entendemos eso, as manifestacións culturais de todo tipo, pois dende a prensa, a literatura, o cine, as institucións, a religión, que é unha parte moi importante das sociedades, nos guste ou non nos guste así. E por suposto que, ou al menos, bueno, digo por suposto porque o creo eu, por suposto tamén isto pode debatirse, non? Como todo, e por suposto eu respeto pois, a xente que ten crenzas religiosas, non? Os xeitos de vida que conlevan as crenzas religiosas, pero é certo que parte das lóxicas patriarcais, por decirlo de algún xeito, non? As lóxicas patriarcais incluen eso, incluen basicamente considerar que, bueno, do mesmo xeito que o Deus é unha figura masculina e as figuras femeninas, virxes e demais, pois teñen outro rol, secundario, subsidiario, tendo unha perspectiva religiosa, hai xente que argumenta que non, pero bueno, en todo caso, sí que é certo que hai unha separación de espacios e funcións, e que as religións, en todas as religións, bueno, todas non, o budismo é especial, pero nas religións encontramos estruturas xerárquicas, non? O sea, as religións son explicacións do mundo, dos seres e demais, pero sempre hai un punto, un algo que está na cúspide da pirámide, non? Dende eso superior a todo, emerxe
todo o resto. O sea, o da baixo sempre está dependendo do da arriba, non? Os humanos son superiores aos animais, pois son inferiores a eses seres intermedios entre Deus, que son os anxos, non? Os anxos son superiores aos humanos, etc. En calqueira caso, toda a religión, bueno, as religións monoteístas, non? Eu digo por a palabra mono, un Deus, non? Entón, ese Deus é o ser superior a todo o resto. E entón, construen sempre estruturas piramidais. E dentro desas estruturas piramidais, o que é femenino é sempre inferior ao masculino. Daí que todas as religións sean patriarcais. O sea, o esposo é como representante, non, de Deus no ámbito da familia, non? Entón, a muller e o home teñen funcións distintas. Pero iso non quere decir que pois nas estruturas, noutros espazos, noutros ámbitos do social que non son o religioso, non se reproduza isto, non? Eu non sei se a responsabilidade de que as sociedades políticas, con sistemas legais, sexan patriarcais, non sei se o responsable é a religión ou viceversa. En calqueira xeito, o poder político e o poder religioso estaban unidos, moi unidos, non? Tan unidos que non había diferencia. Xusto a modernidade é un pouco a separación do poder religioso e o político, non? É certo que no ámbito laico, no ámbito do poder político, etc., pois fixéronse, ou parece que se fixeron esforzos. Que foi a educación, todo eso, pero hai algo que nos diferencie genéticamente hablando, diría. Non sei se entendo a pregunta. Non entende a pregunta. Non acabo de entender. Si hai, refires que si hai alguna diferencia de carácter biolóxico ou natural. Claro. Si queda alguna diferencia, que non Queda sexa social. Que non sea só un construto social, sino que hai unha diferencia natural. A nivel natural. A nivel natural, claro. O biolóxico, algo así. Biolóxico, natural, sí. A ver, eu penso que se podería decir que hai diferencias naturais entre homes e mulleres, ou decir que todas as diferencias entre homes e mulleres son sociais, culturais, eu penso que poden sosterse as duas cousas. O sea, cada un non sei, podería argumentarse nunha línea ou podería argumentarse noutra. O que si é certo é que, dende unha perspectiva de dereitos humanos, de unha perspectiva feminista, etc., non hai argumentacións que sosteñan que as diferencias sexan de tipo biolóxico ou natural. O sea, porque o que hai, un pouco que decía antes, o sea, eu penso que se agora nos propuxéramos, a partir de agora, todos os nenos e nenas, que hasta ahora chamábamos nenos e nenas, a partir de agora, olvidámonos desa palabra, e todos os humanos que nazcan en Lugo, vamos a clasificalos en 4 sexos. Sería posible perfectamente, e entón, cando nace un novo ser, en vez de preguntar que é neno ou nena, porque é moi curioso, por que facemos esa primeira pregunta? O sea, por que non preguntamos ten a nariz grande, ou alto, baixo, ou que color ten nos ollos? Non, a primeira pregunta que facemos, a primeira é a máis fundamental sempre, non? Entón, a primeira pregunta que facemos, cando nace un ser humano, é que é neno ou nena? Porque sabemos que iso vai determinar o seu destino social, non natural, social. O sea, porque se é neno, xa lle vou regalar o azul, e se é nena, lle vou regalar o rosa. Ou se sou moderno e paso xa do azul e rosa, pois, bueno, alguna cousas farei. O sea, temos un interés primordial por saber eso. E por qué? Porque sabemos que eso vai condicionar a súa vida, non? Vai na condicionar para ben ou para mal, porque se cando chega aos 14 anos pide un cambio de sexo, entón vai a ter, en principio, máis problemas. O sea, sabemos que os sexos que non son os sexos normativos, a xente que non
que quere salir da casilla do seu sexo normativo vai ter máis marxinación social, laboral, etc. Vai non pasar peor. O sea, os demais vamos a encargarnos de facer que pase peor. Por qué? Pois, bueno, se acabáramos con este sistema e preguntáramos a partir de ahora, a ver, que é? Neno, nena, todo, non sei que. O sea, neno, nena, ginandroide, andrógino, hermafrodita, por exemplo. Porque non nos esquecemos que están nacendo. O sea, non sabemos, a ciencia hoxe non sabe siquera, a ciencia, quero decir, os médicos, os encargados de saber isto. Os que tenían que estar encargados de saber isto non saben que porcentaxe da poboación está nacendo hermafrodita. E máis, os médicos, sin consultar as nais, interveñen no embarazo para definir o sexo. E máis, cando nacen hermafroditas, os médicos, sin preguntar nin decir nada ás nais e aos pais, cambianlles de sexo. Fanlles unha operación, é que, bueno, que ten un pouco intestino non sei que. En teoría non din nada porque é un trauma para a familia. E entón, toda esa xente que non pode sequera decir son hermafrodita, non son home nin muller, vive situacións psicolóxicas e moitas veces laborais, etc., pero sobre todo psicolóxicas, terribles. O sea, vive unha vida de sufrimento. Por qué? Por que vive esa vida de sufrimento? Porque os demais decidimos que só hai dous sexos, e que eles que teñen un sexo intersexo non queremos nin nomealos. Lles negamos hasta o dereito a decir que son intersexos. A mí isto non me parece... Claro, entón, decir, a natureza, si nos gusta apelar á natureza, abramos os ollos e vexamos todo o que hai na natureza. Non digamos que hai dous, porque iso é falso dentro dunha perspectiva da natureza. Entón, aquí o que hai é unha organización social que, por razóns históricas, por razóns religiosas, por moitas razóns, nos interesa manter que unha estruturación binaria dos sexos, porque a nosa sociedade se fundamenta niso, se fundamenta nunha diferencia de sexos, nunha diferencia de razas, nunha diferencia de clases. Bueno, pois non nos interesa moito poñer en cuestión todo isto, parece. O problema é que, como a nós non nos interesa, como sociedade, quero decir, poñer en cuestión todo isto, estamos creando sufrimento social en persoas que non encaixan nesas categorías que establecimos como únicas. É